Como diz minha mestra, eu costuro mesmo é pra dentro. Esta sintonía xa estaba sendo habitual, xa que levamos con este 20 programas, todo ten que rematar, desgraciadamente, pero espero que a partir de setembro, con esa nova vida que lle imos dar ao noso magazín A Terraza, voltemos, porque nesta xornada marchamos de vacacións en punto en boca, que aínda nos quedan varios días de programa. Raquel Crespo, Cristina Ramallo, que tal? Moi bons días. Moi bo día. Así con un punto Buenos tristeiro, porque remata a tempada, pero bueno, co preludio do que será a seguinte, Hai ¿no? que miralo dende o positivo, o sea, podemos dicir que rematamos a tempada porque tivemos unha tempada aí a Sí, tope. 20 programas, Sí, sí, Eso es, ademais muy acabamos bien. en número redondo. Sí, sí, sí. Muy bien. Maravilla. Bueno, que balanzo facedes? Contentas? Sí, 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 moito. mucho aprendizaje, conocimos gente muy linda. E de feito, esta semana, isto é real, un chico que, bueno, un chico díxome, son super fan de Punto en Boca, quédaseme curto. Quero máis programas. Sí, sí. Cando subes? Porque eu non son moi cadrada cos horarios de subir os programas, entón de repente subo 4 xuntos. Non te preocupes que nos nesa páxina de YouTube que ten Radio Culleredo estamos a subir os Sí, sí, puntuados, sei, no. xa que tamén os poden coller ali sin Perfecto. problema. En la paginita. Oye, temos un ointe fiel, entón. Sí, Sí, temos Máis, un. pero un que é moi fiel Hay uno fan total. vai facer darlle algún tipo de aliciente ou Sí, incentivo, sí. Xa ¿no? lle dixen que se quere vir porque a nai tamén era costureira e dixame xo, no, eu escoito, pero non vou. Le mandamos ahí un saludo a Pablo, ¿no? Nada, hoxe estamos de último programa, bueno, eu quería traer unha persoa que a teño aquí ao lado, que vou a presentar agora, pero antes de presentala quería contar así rapidamente unha anécdota das miñas, e é que cando estaba na Escola Superior de Arte Dramático de Galiza, ali no último curso de todos, cando tes tanto que estudar teatro, pero non podes ver teatro, non tes tempo para ver teatro, a miña parella foi a ver un espectáculo en Vigo, no auditorio, creo que era de Vigo, dunha compañía que estaba aí petando a tope, ao sair do espectáculo mandoume unha mensaxe e díxome: Raquel, acabo de ver unha maravilla, acabo de ver Dreaming Juliet de Elefante Elegante e foi tan bonito, e a estética e a interpretación. Dígoche unha cousa, Raquel, eu algún día véxote traballando con eles, o sea, son unha compañía que creo que algún día vas a estar aí. E, bueno, as estrelas xúntanse ou bueno, a vida. Eu xe podo dicir orgullosa que estou traballando con Elefante Elegante e que teño aquí a María Torres, a María. Directora, actriz, creadora escénica, un pouco de todo, María. Sí, un pouco de todo, que remedio. Que forte, traballamos xuntas, que Sabes foi que moita ben. ilusión. E para nós tamén estamos super contentos de traballar contigo, Raquel. Que Eres guai. unha compañía maravillosa, sempre alegre, sempre positiva, moi eficiente, moi competente técnicamente. Que guai, bueno, que bonito. Qué lindo, chicas, qué bueno. Bueno, entón agora, María, estreamos fai un mes casi xa. Sí, un mes e un día. Sí, tal cual, un mes e un día estreamos unha peza que é Alta Costura. Sí. Entón, bueno, para a xente que non a coñece ou que sí que a viu, como poderías falar ti de Alta Costura? Como definirías, cal sería esa sinopse, ¿no? Pois Alta Costura é un espectáculo para público adulto, pero que poden ver os rapaces e rapazas para maiores de 12 anos, que nace da vontade de Gonzalo Guerreiro, meu compañeiro, e miña, de reflexionar sobre a industria textil, sobre todo no que se refire a fast fashion. Entón, non é un espectáculo con un inicio, nudo e desenlace no que uns personaxes fagan evoluir unha trama, é un espectáculo que aborda diferentes subtemas da fast fashion, ¿no? E cada un, todos un pouco cunha aura común, con a sensación de todo, que creo que ese é o que conseguimos. É un espectáculo moi satírico, poético tamén, parece contradictorio, pero creo que o conseguimos, moi divertido, moi dinámico e con música creada a exprofeso por Manuel Fonte Loureiro, cullerdense tamén, que vive aquí, e que, vamos, que tivo unha acollida maravillosa na estrea, que temos moitas ganas de representar moito, e realmente o desafío grande, por rematar, ao facer o espectáculo foi que hai tantísimo para falar sobre a fast fashion que a dificultade foi escoller que podíamos meter e que desgraciadamente non cabía e había que quedar fora, non? Para que o espectáculo tivese unha unidade
Entón, según máis iba investigando, máis iba asustándome e máis dicindo, Dios mío, isto ten que ser unha triloxía, non? E acompañounos no proceso maravillosamente Tiago Alves Costa, que é un autor e comunicador e poeta portugués que viviu na Coruña 12 anos e que agora vive en Barcelona, pero ele escribiu un texto e vamos dicindolle, mira, deste tema, esta cuestión, e é un traballo maravilloso. Xa escribiu outro texto para nós, Cubo. Entón, digamos que somos catro artistas en escena e está Carolina Díguele tamén estivo con nós, de feito. Estivo con vos. Fai 2 semanas, non? 2-3 semanas. Sí. Ela produción de arte. Produción de arte, vestiario, e Laura Duarte, que fai o deseño de iluminación, ese todo o noso equipo. Pois sí. Bueno, agora, claro, outro día falaba con María, porque a peza xustamente fala da fast fashion, moita xente, eu, entre elas, cando empezamos o proxecto, coñecemos o termo fast fashion, pero realmente non somos conscientes do que significa. A compañía fixo mediacións con institutos aquí de Culleredo, onde evidentemente os chavales tampouco moitos non sabían a que se refería. De feito, bueno, tivemos momentos curiosos, verdad, con algún deles de descoñecemento total, non? Do que se pode chegar a simbolizar que alguén traballe X horas nunha fábrica. Entón, para os nosos ointes, que é a fast fashion, María? Pois é un modelo de produción en que a rotación de prendas é elevadísima, entón non é como antigamente que se cambiaba a tempada, había primavera-verán, outono-inverno, as súas correspondentes rebaixas. Agora na fast fashion pois hai 65 coleccións por ano, cual significa que están todo o rato rotando, que se está fabricando roupa todo o tempo. E xa non digo a ultra fast fashion, que é a que ven máis das empresas asiáticas, non? Pero bueno, eu cinguiríame a fast fashion porque é a que máis nos toca como país, e porque, bueno, porque non fai falta ser moi específico, pero un pouco por afondar en algo que eu creo como sociedade galega pois deberíamos de estar informados. Entón, a fast fashion, aparte de producir moitísima roupa, entón iso ten unhas implicacións, e é que os procesos productivos son moi contaminantes porque se está producindo moitísimo. Efectivamente, esa contaminación estáse realizando sobre todo fora de Europa, a contaminación da produción en Asia sobre todo, pero que hasta aí todos chegamos e sabemos que as condicións laborais da xente que fabrica unha camiseta que se vende a 5 euros pois rozan o esclavismo, non? Como hai un montón de vídeos e documentación. Que pasa que as empresas externalizan e subcontratan, e un pouco é un xeito de lavarse as mans e non querer ver, non? Porque é imposible que ti pagues 5 euros por unha camiseta ao público e que tú tes o teu beneficio e pensar que aí unha persoa que pudo cobrar dignamente, por moito que esa persoa viva en Bangladesh, o nivel de vida sexa diferente, que son pobres ali no seu lugar tamén, non? Pero a min o que tamén me chocou da fast fashion é que non só contamina e xera esa riqueza asimétrica, ¿no? Porque vai toda, non se redistribúe, que está xerando riqueza e sobre todo nas grandes empresas, non nos traballadores nin tampouco nos empregados de base. Entón, é que esa roupa de fast fashion a maioría dela é sintética, quer dicir, roupa fósil, é roupa feita como os nosos carburantes, a partir de petróleo, e iso ten unhas consecuencias para a saúde nefastas. Nicolás Olea, aquí damos un nome dunha persoa que é un catedrático da Universidade de Granada, é unha persona moi reputada, quer dicir, ele leva unha batalla, ¿no? Contra non só os microplásticos da roupa e os químicos, todos os produtos que teñen metais pesados e alquifenoles, falatos, todas estas cousas da roupa. Ele tamén traballa pois os plásticos que hai na cociña, é un señor que ten unha visión moi xeral, ¿no? Da contaminación que promove a industria, o noso modo de vida actual. Pero cinguíndonos o fast fashion, el incluso participou en programas de RTVE, quero decir, e el explica, asusta, ¿no? Porque causa infertilidade, disruptores endocrinos, ten un efecto estrogénico utilizar roupa de poliéster. Que significa?
pois que é moi grave, que se dice, hai peixes intersexuais na ría de Bilbao xa. E quero dicir que aos peixes masculinos teñen as gónadas moi pequeniñas e se feminizan por causa do plástico que hai no mar. E isto pasa desde, el Nicolás Olea di que isto pasa desde os anos 70, que o detectaron en ríos de Canadá, nos salmóns machos, que vían que había moi pouca fertilidade, e era porque os exemplares masculinos estaban afeminados. É moi heavy, Claro, quero dicir sí. que non se este tratando de paliar o uso de plástico nas nosas roupas e que en ninguna etiqueta poña, porque nos paquetes de tabaco te dices do provoca cáncer. Nos coches xa nos din, por favor, compra coches eléctricos, porque que horror, no, el combustible fósil, pero que na roupa, que sería tan fácil, é moito máis difícil cambiar de coche a un eléctrico, e además, cos peligros que ten unha batería eléctrica, que o feito de mirar as etiquetas e decir pois poliéster, nylon, elastano, viscosa non se debe de usar, e moito menos, por exemplo, na roupa que utilizamos para facer deporte, porque aí xa estamos sudando, se nos abre a pel, os poros, quer decir, a través dos poros coa transpiración entra todo eso, ¿no? E está vendo, e un montón de problemas, tamén provoca doenzas respiratorias e para o corazón problemas cardíacos, pero isto non era tan consciente, por eso digo que canto máis ibas investigando no proceso, daste conta de que é moi perverso. É moi perverso porque nos están lanzando, ¿no? Hai que comprar, cambiar a colección, influencers ensinando roupa, Y los intereses que se mueven, ¿no, María? Porque estaba pensando en la gente que hace deporte y las grandes marcas de deporte te promueven precisamente camisetas de poliéster todo el rato, ¿no? Y los ves a los grandes deportistas que están utilizando, todo el rato va por otro lado, ¿no? El mensaje, porque no a lo pequeño, no te compres esa camiseta de 5, sino que cambie el coche, ¿no? Es como el mensaje es mantenernos desinformados y tontos, ¿no? En ese sentido, e ¿no? seguir comprando. Eso es, compra. Porque el coche implica unha inversión Eso enorme, es, quer dicir, eso tú es. deixar de comprar roupa, pois sobre todo a fast fashion, sobre todo esa que é sintética. Non é tan difícil empezar a mirar as etiquetas e priorizar o algodón, El algodón. o lino, o cáñamo. Eso Hai moitas outras cousas que sí que podemos utilizar, quero dicir, e se nós deixáramos de compralas, eles deixarían de fabricar tanto. E aparte de que é sintética e que está feita de petróleo, ten un montón de outros componentes químicos, pois para dar elasticidade, para que sea antibacteriana, para que non se arrugue, e estes todos químicos non salen na etiqueta, porque dixo Nicolás Olea, que eu non chego a tanta información, solo teñen obriga de poñer os ingredientes que son máis de un 1% na roupa. Entón, ti podes ter unha cosa con un metal pesado con mercurio, ou con cadmio, e non sale na etiqueta. Tú igual si viras esta roupa contiene metales pesados e non sei que, igual dirías, pois non a compro, pero a legislación está sempre a favor do grande, porque son lobbies que fan moitísima presión e nós somos pequenos davices. Sí. Bueno, de feito, na lei esta que saiu en Francia, evidenciase que van poñer multas e demais só a empresas, o que dicías antes, non? Pois Temu, bueno, etc, Shein e demais, pero as europeas, sen nomear, pero a que temos aquí mesmo, traballan da mesma maneira, fabrican nos mesmos sitios, pero non vai haber. Entón, evidentemente, o importante é economía. Economía, industria e a persoa igual. No fondo, é unha lei porque non saiban, no, que van a penalizar a xente que as grandes empresas asiáticas que mandan aquí, bueno, que contamina un montón, que mandan 100 aviones por día cargados de roupa, quer decir que sí, pero entre a ultra fast fashion e a fast fashion non hai tanta diferencia, porque sí que hai controles teóricamente, como fabrican alá, e os estándares en Europa son máis exixentes, pero aínda así non hai controles, quero dicir, moi pouca xente colle unha camiseta, de feito hai xente que colle camisetas das tendas, as leva a analizar e superan os estándares de produtos químicos. Solo os que teñen, hai algunha etiqueta, algunha tenda aquí que sí que ten na prenda, ten feito un test de
tóxicos, ¿no? Sobre todo tendas alemanas, ¿no? Porque a poboación alemana está moi consciente desto e ali non a pasan. Quer decir, non se compra unha camiseta moi chula de 5 euros sin mirar que en xeral, ¿no? Claro, porque eso tiene que ver con que en qué medida en un mundo comercialmente globalizado una ley nacional puede protegernos solo a nosotros en términos europeos, ponte. Es que es como que es una contradicción en sí misma y nos hace creer que estamos europeamente protegidos cuando en realidad el comercio viene por otro lado. Si yo estoy pidiendo a China, ¿sabes? Claro. Es que nos mienten finalmente. Entonces, en esta ficción jurídica, y además siempre las leyes van como 5 años más atrás que lo que ocurre con el comercio. Entonces, esto tiene que ver con estas ficciones de seguridad que hacen que el comercio funcione también, ¿no? Entonces, son como mentiritas, ¿no? Que va el comercio funcionando gracias a estas mentiras también, ¿no? En un punto, ¿no? A mí me interesa, ao fío de que me comentaba antes María, como transmites esa mensaxe dende o arte, dende unha obra de teatro, non? Como transformaste, como levastes vos a hora de como lle vou comunicar ao público? Un público que pode ser dende rapaces ata xente adulta. Sí, eso é o máis difícil. Aí é o desafío máis grande. Aí teria que estar Gonzalo, porque aí onde libramos a nosa batalla, el e eu, porque eu hai cousas que quero que entren e ata que encontramos a forma, pois non se mete. Quero dicir, non é porque o noso non é política, é arte. Entonces, claro, temos que encontrar unha linguaxe que sea coherente co espectáculo e que non sexa moralista, porque eu non vou a declarar, agora sí, agora estou na miña salsa, co meu lado activista que di así, ou nos coloquios co alumnado, pero en escena temos que ser creativos, non podemos ir ao evidente, non podo decir, señor público, señora do público, isto pasa así. Entón hai que dar un salto de campana, un salto mortal, e encontrar unha situación preferiblemente irónica e cómica que nos axude a rirnos dándonos conta do absurdo do noso comportamento e do absurdo dun sistema económico que só beneficia aos CEOs e as grandes e aos directivos, porque, queridas, estamos acercándonos ao mundo das máquinas de autocobro, ¿no? Que tamén se fala no espectáculo, quer dicir, non se está repartindo a riqueza. Pero é que algo que se fala tamén con bastante bo gusto. Entón o desafío é crear unha situación, unha figura escénica ou un personaxe, e entre Tiago, Gonzalo e eu chegar a el escriba o texto con humor e moi poquitas veces sí que pois máis punzante, ¿no? En algún momento de espectáculo sí que es, pero en xeral é un humor punzante. Sí. Quero dicir, é un humor moi irónico que diga Raquel, eu creo que conseguimos, decíame, a técnica de cultura de As Pontes, a xente ríase tanto porque a xente se identifica con eses comportamentos que temos, que sin as rebaixas, que sin canto nos miramos no espello, como queremos gustarnos, porque somos así de estúpidas. E estúpidos. Sí. É que aí tamén está o punto, non? Que o problema está en que nos caemos nesa trampa, nesa necesidade, de feito tamén se fala no espectáculo, canta xente hoxe en día necesita mercar para presumir despois diso en redes, para despois non, e canto máis barato mellor, sabes? Cando realmente a lógica incluso sería un pouco o contrario, non? Canta máis calidade, mellor produto, polo tanto máis, non, hoxe estamos como dando aquelas prendas volta, que duraban, ¿no? Que me facía a miña nai un jersey duraba 20 anos, 30 anos, non? Eu teño unha prenda de 40 anos e está como nova. Hoxe en día é imposible. Claro. Pero esa lógica non é rentable. Entón, se hai política e legislación que penalice este tipo de industria, pois as cousas se farían. A non ser, e sabedes cando cambiará a legislación? Cando a xente, a cidadanía tome consciencia. Normalmente é así, vamos sempre por diante, o que decías, Cristina. Se a xente empeza a ver un movimento de consumir de outra forma, que xa hai noutros países de Europa, porque estamos claro, en el placer inmediato de esto de estar con el móvil todo el rato escogiendo con un dedo a un segundo sin pensar, me gasto 5 en vez de 15 en algo de algodón, ¿no? Sí. Es que estamos en lo inmediato, en el ¿qué puedo decir en 30 palabras? Es que está todo tan inmediato. Eu creo que tamén que tiveramos un pouco desta conversa que falta moita comunicación cun mesmo. É dicir, pensamos moito no que pensan os demais de nós,
falta tanta comunicación que ao final non nos atopamos, buscamos nas prendas, na roupa, nos móviles, unha identidade que nos defina, entón cambiamos constantemente. E iso, sobre todo na xente máis nova e demais, creo que notase moitísimo, non? Compras unha camiseta de 5 euros porque necesitas cambiar constantemente. Serotonina inmediato. Ellos apelan a eso. Si uno busca, lo que buscas es conciencia y un poquito más de contemplar esto que voy a ponerme, que no me haga daño porque contiene tal cosa, ya es otra persona, otro cliente. Entonces ya es otra cosa que tengo que vender. Entonces si pusiéramos un segundo más en esa elección, pero no está ocurriendo así. Está ocurriendo que vamos pasando el dedo, estamos con esa angustia, elegimos, ¿no? Lo que decía María recién. Entonces, bueno, hay como otra opción de cliente ahí. Bueno, chega un momento da fin, pero María, me gustaría que acabases ti, que rematases ti con algo que, como un consello positivo, non? Ou algo que dicirlle ás persoas, porque ao final escoitas pasa un pouco igual na peza, a xente rí, pero marcha concienciada de decir, non podo creer, non? É que eu creo que xa o dixeches ti, quero dicir, comprar roupa non imposible que nos dé a felicidade. Solo antes de que esquecime de decir a cantidad de residuos que xera a roupa, que era como acaba o ciclo, vale? Contamina mentres producimos, cando a levamos no corpo e que estamos enchendo de África e América Latina, sobre todo, en grandes contenedores de lixo de roupa, non? Entón, eu creo que o consello é que nos están facendo creer que a felicidade depende do que compramos, pero non. Un paseo no bosque con amigos, estar xuntos, un abrazo, é falsa. O demais é dopamina a tope. Nos queremos... entón están xogando a facernos dependientes con técnicas de neuromarketing, pero a felicidade non vai estar aí, está pois na festa de San Xoán, con xente, con amigos, está no vivido, no ritual, non? Y eso nunca nos va a quitar, y fue así, seguirá siendo así. Eso es. Qué bonito. Muchas gracias. Qué forma más bonita de rematar la temporada. Por el tiempo ¿verdad? compartido, muchas gracias. A ti. Sí. Ay, Mary, qué bonito, Qué que lindo. isto é o que mola, ves? Nos quitamos de falar, que bonito é falar, ou non? Conversar, comunicarse. Tiempo, exacto. Pois rematamos así a tempada de Punto en Boca. Antes de marchar, eu quería dar as grazas tanto a Fran como a Cris, neste caso a María, pero a todas as convidadas, a todos os convidados que estiveron con nós. Creo que está sendo unha viaxe moi bonita e creo que vai seguir sendo porque isto está comezando e bueno, eu como pipiola profesional aprendo moito de vos todos os días e espero que os nosos ointes pois tamén, non? E que disfrutaran de todas estas voces, así que podemos dar por rematado cun punto en boca dos nosos. Y podemos invitar hoy al 28 que vengan a ver punto en boca, a ver punto en boca. Ahí está, eso no nos olvidemos. Punto en boca este 28, xa, pues cando emitimos mañá sábado, mañá. Pasa hoxe é mércores que estou eu despistado. Por favor, no. Eso de ter un festivo polo medio da semana é mortal de necesidade. Este sábado, que 28, 8:30 da tarde, creo que o digo ben, na casa do teatro en Culleredo, en o Botánico, no Xardín Botánico, e que se dean prisa porque non se reserva. Teñen que ir, teñen que facer cola. Bueno, a ver si ven alguén. Bueno, a ver, vai estar como decía outro, vai estar abarrotado. Ahí está. Vamos a estar acompañando a Raquel ahí. Ojalá que sexa bonito e podamos compartir teatro. Exacto. Cultura. E a partir de setembro que volva a Punto en Boca aquí a Radio Culleredo. Gracias, María. A vos. Placer. Gracias, Raquel. Gracias, Cristina. E gracias a todas e todos vostedes por acompañarnos no programa. Remata por esta tempada Punto en Boca. Punto en Boca.